Bueno, pois moitas gracias. Hai un dato moi interesante que di que os alumnos de Galicia, os mozos galegos, son os que teñen maior dominio de inglés do conxunto de España. Creo que tendo profesores e profesoras como as que acabamos de escoitar, sabemos por qué é así, non? Bueno, moitas gracias ao Colexio Monte dos Postres por acollernos en este acto, que basicamente o que queremos é presentar pois un paso máis dentro do noso modelo propio da aprendizaxe, nun modelo propio que intentamos diseñar en Galicia e que no caso concreto do aprendizaxe híbrido entre, por unha parte, as novas tecnoloxías e por outra o libro en papel, creo que, como se acaba de ver, pois é un paso que intenta mezclar o millor de ambos mundos e dar solucións e oportunidades pois ao conxunto do alumnado e ao profesorado. É obvio que estamos nun momento no cual non podemos, en ningún caso, non podemos renunciar a dotar o alumnado cunha perspectiva xeral e auténticamente democratizadora de competencias digitais. Non facedo sería privados para o futuro nunha sociedade cada vez máis digitalizada, que o vemos en todo, nos sectores productivos, nas relacións sociales, e creo que é un deber moral do sistema educativo dotar precisamente ao conxunto do alumnado de competencias digitais que os van a acompañar ao longo de toda a súa vida e facelo de un xeito racional, dun xeito sostible, dun xeito que posibilite compaxinar pois todos os aspectos positivos que ten a tecnoloxía, que son moitísimos, como acabamos de escoitar, para unha área concreta como é a aprendizaxe de inglés, tamén co aprendizaxe máis, si se quere, máis tradicional, máis analóxico, que tamén ten unha serie de virtudes positivas pois para o alumnado. Neste caso, mesmo onte, o debatimos no Consello da Xunta, estamos traballando nun texto legal que vai regularizar, que vai ordenar pois toda a situación que temos no ámbito tecnolóxico no sistema educativo. Onte mesmo lanzábamos, pois creo que unha mensaxe moi clarificadora respecto a como debemos organizar o sistema para poder sacar o máximo rendimento das tecnoloxías e os mínimos prexuicios para o alumnado. E tamén fai non demasiado tempo, en finales de maio, creo recordar, presentábamos o modelo evolucionado de Erisgar. Erisgar é un modelo que se puxo en marcha fai algo máis de 10 anos, foi un sistema, un proxecto, un programa máis que quería que o alumnado se familiarizase coa tecnoloxía precisamente para darlle oportunidades e potencial a competencia digital e que tivo pois un percorrido pois moi significativo, que tamén é certo que nos últimos tempos xenerou certo debate social sobre a maior ou menor oportunidade de facer un aprendizaxe completo e integral no ámbito digital. De feito, en Erisgar había dous modelos, digamos, previo á última reforma, que era que en secundaria xa se compaxinaba o papel, digamos, o coñecemento analóxico co ordenador, para simplificar dun xeito, pero, sin embargo, en primaria estábamos 100% no ámbito digital. Adoptamos unha serie de reformas para evolucionar o modelo naquele momento, algunhas vencelladas coa formación do profesorado, coa seguridade dos dispositivos, coa existencia de novos materiales, e unha das máis significativas que hoxe queremos presentar era a posibilidade que no ámbito de primaria, en quinto e sexto de primaria, se poidese introducir e compaxinar pois, o ordenador co libro, para entendernos, non? O seguir mantendo pois, a tecnoloxía vencellada pois, aos dispositivos electrónicos, aos dispositivos tecnolóxicos, co uso do libro ata un tope de 3 libros, para que os centros, dun xeito voluntario, poidesen decidir manterse e poidesen decidir de manterse, poder tamén optar ao que é o libro de texto dentro do proceso de aprendizaxe. Tivemos xa, fixemos xa un balance da actual situación e eu teño aquí uns datos que quixera compartir e os vou sacar para non equivocarme, non? Neste caso, na actualidade, nos topamos con que casi 600 centros en Galicia teñen Erisgar, 597.
e chega a un umbral de 61.107 alumnos, é dicir, máis de 61.000 alumnos no ámbito de quinto e sexto de primaria e nos 4 cursos pois de secundaria. Neste caso, o 84% dos centros que teñen este programa teñen optado por un modelo híbrido no que se compaxina, por unha parte, pois o aprendizaxe, o uso da ferramenta tecnolóxica co libro, como ben dixo a profesora de inglés, para intentar sacar pois o maior rendimiento posible pois de ambos métodos. A ferramenta libro ten unhas enormes ventaxas, a ferramenta tecnolóxica ten tamén outras enormes ventaxas, e pensamos que uníndoas, pois melloramos notablemente pois o aprendizaxe, por conseguinte, pois o proceso de ensino. Tamén dicir que a maior parte dos libros que se escollen son de materias lingüísticas e tamén de materias vencelladas ca matemática, que son as asignaturas, digamos, de coñecementos básicos que se dan no noso ensino. E tamén que decir que os centros que elixen pois esta nova modalidade híbrida teñen axudas específicas, supón un incremento das axudas e dos apoios específicos para incrementar, ampliar o fondo de libros. Estamos a falar pois que o novo modelo supón máis de 2 millóns de coste para financiar, por unha parte, os libros de secundaria que anteriormente non se financiaban, e tamén para financiar os libros de primaria dos novos centros que elixen aquelas asignaturas para complementar, ata 3, para complementar pois o aprendizaxe no ordenador. Estamos a falar que o fondo de libros se vai incrementar con prácticamente 48.000 novos volúmenes, que é un número moi significativo, 47.521 libros, e que as novas axudas, porque no fondo é un incremento do horizonte das persoas que participan dentro do fondo dos libros, estamos a falar de 36.109 alumnos. É dicir que, ademais, pois dunha cuestión puramente pedagóxica, organizativa, dentro do proceso de aprendizaxe, estamos falando tamén pois dun incremento pois de axudas económicas seguindo os umbrais que existían previamente para aquelas familias pois que máis o precisan e que poden participar dentro das diferentes liñas de axudas do fondo de libros. En todo caso, como xa dixen, para a Xunta de Galicia, para o goberno galego, é fundamental que haya unha competencia digital, divulgar as competencias digitales no conxunto do alumnado como unha peza básica para darlle oportunidades ao alumnado de cara ao futuro. Non facelo sería pois un hándicap para que os mozos e as mozas de hoxe se pudesen desenvolver no futuro, sobre todo tendo en conta que vivimos nunha sociedade globalizada e que noutras zonas pois sí se está facendo. As competencias digitais creo que a ninguén se lle escapa que son básicas e fundamentales para calquer persona xa a día de hoxe e van ser moito máis no futuro, pero eso tamén non nos debe levar a renunciar pois aos aspectos positivos que ten tido e ten pois o aprendizaxe máis analóxico. Nesa mezcla, nesa hibridación, nese modelo híbrido que estamos plantexando, vamos a intentar que o bo da tecnoloxía e o bo do mundo analóxico repercuta pois nunha mellor formación do noso alumnado, que ao final é para o que traballamos, é o noso obxectivo final. Eu quero xa para rematar pois dar as gracias pois a todo o equipo da Consellería que me acompaña, ca directora xeral ao frente, que están desenvolvendo tamén Creagar. Temos xa un repositorio de contidos moi importante que se presentará en moi breve prazo de tempo. Tamén, por suposto, pois os representantes de Antega que nos acompañan, que son, en certa medida, corresponsables ou responsables xunto coa Consellería de Educación do desenvolvemento que ten tido nos últimos anos todo o proceso de aprendizaxe, toda a inmersión tecnolóxica nas aulas galegas e, por suposto, pois darlle as gracias ao centro por acollernos aquí tan cerca neste caso da Consellería e agardar pois que a nova experiencia pois sexa moi fructífera para o profesorado, por suposto, pero sobre todo para o alumnado. Moitas gracias. Moitas grazas, señor conselleiro, moitas grazas. Eu son profe de inglés aquí neste centro, levo varios anos traballando co programa DISGAL. Este curso, como ben dixo Fernando, optamos polo modelo híbrido, porque, bueno, en primeiro lugar, pola demanda que, como ben acaba de dicir Fernando, pola demanda
das familias que alegan un uso excesivo das pantallas e, por outra parte, pola necesidade dun formato en papel que ás veces levaba as familias a optar a imprimir os contidos en PDF porque había nenos que precisaban velo escrito. Por outra parte, como tamén ben dixo Fernando, a maioría dos nosos alumnos derívanse a institutos onde non participan no programa, entón este modelo híbrido pois aporta tamén adáptase a estas necesidades futuras e ao mesmo tempo ofrecelles unha formación digital, eu creo que mellor, non? De máis calidade. No caso da miña área, Edisgal ata agora presentaba algunhas limitacións a nivel curricular, entón estábamos constantemente intentando solventalas, sobre todo en expresión escrita. Esa foi a razón pola que tamén optamos polo modelo híbrido na lingua estranxeira. Este modelo híbrido, que combina as dúas cousas, o librotexto e Edisgal, ofrécenos, eu creo que o mellor dos dous mundos. Por unha parte, o libro ofrece unha estrutura clara, organizada, secuenciada dos contidos con apoio visual e en formato en papel que hai nenos que precisan e tamén fomenta e favorece a lectura e a escritura manual. Por outra parte, Edisgal creo que tamén é moi enriquecedor para o ensino da lingua estranxeira porque ofrece recursos que igual de outra maneira sería máis difícil de conseguir e tamén unha maior motivación para o alumnado, xa que están expostos a textos ou vídeos ou audios máis reais, novas, e tamén ofrece actividades e xogos interactivos que, aparte de reforzar os contidos, dunha forma lúdica, tamén lles permiten autoavaliarse os nenos. Por outra parte, eu tamén creo que Edisgal é un recurso moi útil na aprendizaxe dunha lingua estranxeira porque permítelles acceder a dicionarios, acceder a navegadores, acceder a editores de texto ou a aplicacións que poden atopar no menú de aplicativos como, por exemplo, Book-Screen ou Audacity, que na nosa área son moi interesantes porque se gravan, poden gravarse, poden facer podcast, etc. E o que favorece moitísimo a competencia en expresión e comprensión oral. Bueno, falaba Fernando do CreaGal, o repositorio CreaGal, eu creo que é algo moi interesante porque ás veces hai falta de tempo, non sempre podemos estar creando. Entón, ese repositorio sería moi interesante tamén para a área de inglés, porque os profesores poderíamos compartir eses recursos. E, bueno, ata agora creo que na área de lingua inglesa non temos. Pero, bueno, en definitiva, eu creo que este modelo híbrido é moi positivo para a aprendizaxe dunha lingua estranxeira, é moi motivador, penso, e adaptase ás necesidades do noso alumnado. Nada máis, gracias. Bueno, bo día. Grazas por estar aquí, conselleiro. Grazas tamén a ti, Susana, por botarme unha man. Basicamente, estamos aquí para presentar o híbrido que vai haber a partir de agora co Edisgal. Eu teño a sorte de querer no Edisgal, de levar desde que comezou o Edisgal e moita da culpa que ten, pois ten aquí unha persoa que está nesta sala que lle gusta salir pouco, pero que é unha persoa moi interesante. Félix, foi culpa túa. Foi o meu primeiro formador de Edisgal e aparte o primeiro ano que existiu Edisgal. Polo tanto, neste centro creemos no Edisgal. Que sucede? Que como a todo, cando comeza un proxecto, empeza con eivas, hai que modificar cousas, hai que crear contidos, hai que, evidentemente, pois tamén creer nel, porque isto non deixa de ser
un proxecto educativo e innovador. Por lo tanto, eso é moi interesante. Temos neste momento un híbrido neste centro por varios motivos. O primeiro deles é que a demanda social indícanos que queren tamén libro de texto. O computador, pois neste momento, pois está contribuindo tamén a ser unha ferramenta moi interesante, complementase tamén co libro de texto, neste caso neste centro vai haber 3 libros de texto, e evidentemente, pois, a parte da demanda social, o profesorado tamén así o solicita. Despois imos a escoitar a Susana, que nos vai a contar por que ela cree que é interesante que haxa libro de inglés xunto coa plataforma Edisgal. E despois tamén, o que tamén é interesante é ver que é o que nos demanda a sociedade. Moitas veces a sociedade tamén o que quere é retornar pois, ao libro de texto e tamén que non se perda a continuidade do que ten que ver co mundo das pantallas ao mundo real. Non? Depois tamén temos unha cuestión aquí en Santiago, que hai poucos IES que teñen o proxecto Edisgal. Por lo tanto, a veces o salto máis agradable ou máis fácil ou máis doado é pois, un sistema que alterne por unha banda as plataformas digitais e por outro lado que teña en conta o libro de texto. Vale? Teño pouco máis que dicir, basicamente que este é o noso primeiro ano, tamén escoitamos ás familias, reunímonos con elas, as familias foron partidarias de tamén de incorporar estes libros de texto e como en todo o proxecto esta é unha nova modificación, é interesante e pode dar perfectamente continuidade ao Edisgal. Eu creo nos contidos de Edisgal, de feito temos aí o Creagal, que tamén é unha ferramenta fabulosa, un repositorio interesante, feito por profes, están xa listos para usar, é dicir que moitas veces en educación si se pode usar e canto máis doado sexa, pois mellor. Son ferramentas feitas por profesores como nós e eu creo que é interesante. Así como todos os repositorios que hai en Edisgal, pois tamén poden ser ferramentas interesantes. Pero agora deixo-vos cunha profe de inglés que aparte lle encanta falar.